11 menos cuarto, no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai luz de novo en todo Ourense. Tralo apagamento de hoxe, miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai luz de novo en todo Ourense. Tralo apagamento de hoxe, miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai luz de novo en todo Ourense. Tralo apagamento de hoxe, miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai luz de novo en todo Ourense. Tralo apagamento de hoxe, miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai luz de novo en todo Ourense. Tralo apagamento de hoxe, miles de fogares e comercios quedaron sen suministro. O corte comezou ás 11 menos cuarto no centro da cidade, no entorno da Rúa Progreso. Non funcionaban os TPV para apagar, tampouco os semáforos, e houbo quen se acordou do gran apagamento de abril. O corte de luz afectou tamén o hospital, sen grandes problemas e cos grupos electróxenos de apoio preparados. Coas lanternas do móvil así traballaban neste restaurante do barrio do Polvorín en Ourense desde preto das 11 da mañá. É a zona máis afectada polo apagamento. Unha avería nun treito subterráneo dunha liña de media tensión deixou 700 clientes, segundo Naturgis, sen luz, pero os traballos para arranxala provocaron cortes na suministración en varios barrios da cidade, entre eles o centro. Cortes de pouca duración, pero que prexudicaron, ademais do tráfico, os negocios, imposible traballar ou cobrar. Afortunadamente só foi unha avaría puntual. E xa hai